Lugo sigue sin encender la luz roja para la publicidad de puticlubs. Que encendan dunha vez, xa mo pasei 3 veces, declarou un usuario habitual. Dende a corporación lucense declararon: non imos prohibir os anuncios dos puticlubs, ás veces traen cupóns de desconto, é unha labor social. Unha discoteca de Alicante pide 11.000 euros a Kiko Rivera por non ir a actuar. Non me sonou a alarma do móvil, declarou o músico. Non se nos entendeu ben, non lle queremos cobrar 11.000 euros por non vir, queremos lle dar para que non veña, declarou o dono da sala. A Fiscalía denuncia a Adriano Correia por defraudar máis de 646.000 euros á Hacienda. Ten que ser un erro, a gestoría que estou recomendou ao pai de Messi. É das mellores. Só me falta un porteiro para completar un equipo de defraudadores. Non sei a que anda Claudio Bravo, comentou Luis Enrique. Douglas Costa declarou: eu se algunha vez gano algo de cartos, tamén penso defraudar. El Banco Central Europeo anunciará hoy que dejará de imprimir billetes de 500 euros. Ah, pero habíaos, declarou sorprendida a clase traballadora galega. Dende a Asociación de Corruptos de España ao Congreso dos Diputados declararon: é unha faena, só con billetes de 200 os maletíns van pesar a Cristo. Bardi iba borracho a los entrenamientos, declarou o presidente do Leicester. Desde que non llevou trompa mellorei moito, agora que a portería está quieta, mete calquera, comentou o dianteiro. Si, agora xoga ben e mete moitos goles, pero antes era moito máis divertido, declararon os seus compañeiros. Ah, pero normal non é irlle como a Ganasa, preguntou Ronaldinho. Julio Iglesias regresa hoy a los escenarios tras os últimos problemas de ciática. Espero que non sea nada, é o meu ídolo, e tamén canta moi ben. Sí, bueno, pero o que lle pasou foi... Non vou mentir, nunca indo trator, non é de subir escaleira, no. Jodín a espalda de foder, de chispear, de fumigar, de entronchar, de meter ya toda a canta muller vin por aí adiante. Sabes? É o meu problema, nunca perdo un chispieo. E así, jodeuse má espalda, a ver, foi un follón, porque tuve que deixar de cantar. E ademais tuve que cantar no hospital e iso privoume moito do fogueteo, privoume moito, porque cada espalda jodida podes facer pouquillas posturas. Por supuesto, eu seguín dándolle a ello porque é mi motor de vida, eu pa que nacín eu, e é pa iso, pa chispear, despois tamén, cante fago outras cosas. Además non estaba a miña muller que foi de viaxe e non tiña que me cuidara. Eu, aproveitando que estou aquí nesta entrevista, quero deixar clara unha cousa. Facedes moitas bromas, con que Julio Iglesias fode a Cristo, con que Julio Iglesias fode todo o que pode, con que Julio Iglesias pode ser teu pai... A ver, non vos dades ni unha idea do que chego a foder eu. Que moito decidir, Julio Iglesias é o que máis fode no mundo. No, mentira, hostia, Julio Iglesias é o que máis fodeu na historia. De toda a historia, desde o principio dos días, desde os monos, o que máis fodeu sempre foi eu. Que di, pero había un emperador romano que lles puñan ali e que todos os días fodía a Cristo, sí, pero morreu con 40 anos. E Julio Iglesias, hasta os 72 anos do día de hoxe, sigue traballando a Cristo e hembra. Tratando como señora tamén, eso teño que dicilo claro, que eu sempre as trato moi ben e fodoas por todos os raburatos que podo. Quero decir aquí, aproveitando xa para sacar o tema, zanjar o tema este todo, que hai moita xente que ven e me di: Bertín Osborne é como a ti, Bertín Osborne é un gran chispiador, Bertín Osborne é, hostia, o que ten fodido Bertín Osborne non sei se non se competirá, Julio. Mira, o que teño que decir para Bertín Osborne Bertín Osborne o que ten que facer é facerlle a prueba de paternidade aos seus fillos, que eu a súa señora conozoa. E non dixo nada máis. Queda dito así, queda dito así. Levantar mans, aquí non teño culpa de nada. O que eu queira entender, entendeu-no. E o que non o queira entender, pois, alá el. Quero darlle agora un consejo para toda a chavalada. Bueno, para a chavalada máis por vellos, para todo o mundo. Que o que teñen que facer é restrejarse co maior número de mulleres posibles. Hai que fuchicar ao máximo. Hai que actuar lo máximo que puedas, sempre. Non perdades a oportunidade, variade moito, non sempre que a mesma, sempre aquela dali, a da outra, do outro lado, a da parroquia do lado, a do equipo aquel que sodes enemigos tamén, a moza do outro, que sea, tedes que probar moita variedade, porque nunca sabes onde vai estar o polvo que che cambia a vida. Eu, por exemplo, tuve cunha filipina cando era rapaz e aquilo foi al cielo, aquilo abreu unha vista. Eu desde aquel momento vin que eso era superior. Eu dixen, como estaba ciego, e agora ya veo.
entendes? E agora boto uns polvazos a toda a conta dela, foi que é unha maravilla, e eu fui recorrendo todo o mundo chispiando de todos os países, provei, teño unha experiencia, teño un bagaje agora que podo botar uns polvos que esos son de 7 estalos, entendes? E agora o que fago é nesta gira que teño, que a xente de gira musical, é unha gira de chispiar. O principal aquí é vir a chispiar hembras por todo o mundo. Eu vou a Colombia, chispeo a todas as cachondas, veño aquí a México, chispeo todas as cachondas. Por exemplo, que a túa muller tuvera cachonda ou a túa filla ou unha prima túa, chispiaba sin dudar. Non me cortaba un pelo, a túa muller non respeto para nada, Non, é así. Depois ao mellor fago é que vou a Colombia, todas as cachondas. Ecuador, todas as cachondas. Bolivia, saltamos Bolivia, en Bolivia non hai cachondas. Voulle a Brasil, en Brasil ao mellor teño que estar 2 semanas, un mes para chipear todas as cachondas porque hai moita cantidad. E voulle así, porque sempre hai que renovarse, porque nunca se sabe onde pode salir unha nova técnica que cambie o panorama do que é o fumigue, o entronchamiento e a sulfatación en bril. Entonces o que tendes que fazer é enterrarlle a canta muller poidades, metela na tobeira. Na horticultura é mar no foder, o que hai que facer é tapar tobeiras sempre. Pois eu creo que é a mellor está cunha sola. Vai tomar polo cu. Aquí ven se ve que a túa muller te ten dominado, macho. Xa sempre fui así, macho, sempre que veño por aquí fai de ti un pandeiro, joder. E é bo, eu non digo nada, a veces é mellor deixarse facer. E pásalo moito mellor. Eu tamén a veces me poño abaixo e deixo que me fajan e tal, e hai mulleres que se moven máis que a compresa dunha coxa, metenche unhos meneazos que iso é brutal. Iso aquí todo o que é Latinoamérica é moita cousa. En Asia tamén, en Asia son de outra maneira, ten outro foder, as africanas moven máis o que é o tema do cu, a africana mal moito. Pois en Australia sempre tens que ter un ollo aberto, porque hai uns animales, hai os bichos que se poden estar botando uns empujes e aparecerche por ali calquera animalada e tens que escapar a correr. E así, despois o que me gusta moito, por exemplo, en Europa está moita calidad, vouche probar o blanco este que tes aquí, se non te importa que estás me sacando a boca. Dios, sabanade, que pipotes, que pipa este, da nova, da aceiro, hostia, pois, non se timaron, tía, cobraronche moito por ela, hostia, non vale nin para tomar polo cu, está me deixando un sabor malísimo, sácame un pincho aí, non tes nada para pinchar, un pouco, pícame un xamón ou un pouco coixo, non tes unha tabla de ibéricos aí. Esta non teño nada, non veo a miña muller de compia. Sempre fuches ti, xa era teu pai un amarrao, e ti eres igual, que che den polo cu, non me volvas chamar pa estas mierdas, vale? Porque non me por nada de pinchar, o blanco era malísimo, tal lo picao, así que che den polo cu. Ala, venga. Ai, a quen se lle ocorre non poñerlle nada de picar a don Julio? Onde imos parar? Eu son Pepe da Cocha, este foi o Telefriario, non olviden comentar, suscribirse e darlle a like.